Se hai unha disciplina científica cercana a xente, esa é a que imos a tratar hoxe. Quizáis non o sepa, pero vostede cada día consulta cun científico, ou polo menos cun espazo de divulgación da ciencia. Unha ciencia que aquí en Galicia non só interesa, senón que ata certo punto nos obsesiona. Por iso, este Soño con Ciencia pretende ser unha homenaxe para todos os galegos e galegas, amantes da meteoroloxía. Juan Taboada, benvido a Soño con Ciencia. A meteoroloxía é unha ciencia que mistura matemáticas, pero tamén física, non? Sí, exactamente. Bueno, é un placer estar aquí con vos compartindo este programa e a meteoroloxía é unha ciencia, iso é o primeiro que hai que entender. Eu sempre lle digo a todo o mundo que ven a visitarnos que non é un arte nin é unha revelación. Unha ciencia, como todas as ciencias, pois necesita medidas e necesita cálculos e, polo tanto, os cálculos, bueno, pois son ecuacións diferenciais e hai que ter os estudios concretamente de física pois para poder entender este tipo de cálculos. Así que a observación é importante, pero o cálculo tamén é outra pata moi importante e prácticamente imprescindible. Os pronósticos se fan a raíz de utilizando matemáticas, non? Sí, os pronósticos meteorolóxicos son un problema que en física denominamos de condicións iniciais. Un ten que ter a súa condición inicial ben determinada e a partir de aí hai unhas ecuacións que nos din como vai a ser a dinámica dese sistema. Eu sempre poño o mesmo exemplo. Se eu teño un obxecto aquí agora e o solto, pois teño unhas condicións iniciais que o obxecto está pois a 1 metro en reposo sobre o suelo e teño unha ecuación que é a segunda lei de Newton que permite facer cálculos, canto tempo vai tardar en chegar ao suelo, a que velocidade. Na atmosfera é o mesmo, teño que medir, teño que ter a miña condición inicial e logo hai unhas ecuacións que me din como iso se vai a mover. Cal é o problema? Cal é a diferencia con respecto a este problema sinxelo de tirar un obxecto? Que esas ecuacións son moi complexas, son unhas ecuacións que técnicamente decimos que non teñen solución analítica, é dicir, non hai ninguén que en condicións reais saiba resolver con lápiz e papel. Por lo tanto, hai que facer aproximacións, non temos outra solución que aproximar e os cálculos os resolven ordenadores. Iso é o que se chama modelos numéricos e esencialmente hoxe en día no que consiste o pronóstico meteorolóxico é en medir e que os cálculos os fagan ordenadores e nos interpretamos a información que sai deses ordenadores. Podemos saber con total exactitude o lugar, a fecha, a hora, o minuto, o segundo dun eclipse que vai a ter lugar dentro de un século, pero non saberemos ata horas antes o tempo que vai a facer. Sí, efectivamente, eu sempre, para poñer un exemplo máis cercano, pois sempre digo que eu podo pronosticar a marea para dentro dun ano con total exactitude, a marea astronómica, sempre é un residuo meteorolóxico, pero a marea si a podo pronosticar, sin embargo, o tempo, pois máis alá de 2, 3, 4 días a perde moita fiabilidade. Isto é porque, bueno, pois estas ecuacións, como decía, teñen un problema de que non as sabemos resolver. Quizá en algún futuro este problema pois se poida solucionar e algunha técnica matemática nos diga como se resolve, pero que nunca seremos capaces de solucionar e un límite que nos impón a natureza é que estas ecuacións son extremadamente sensibles á condición inicial. E isto quere decir que calquera cousa que non teñamos medido dende o principio, e iso é imposible de monitorizar absolutamente toda a atmosfera, iso vai a facer que os cálculos a que pasen pois 3 ou 4 días poidan cambiar completamente. Así que isto é o que se chama o efecto mariposa. Isto se descubriu nos anos 50, un matemático que, bueno, morreu aí pouco, Edward Lorenz, moi coñecido, e descubriron un pouco por casualidade, porque, bueno, el foi dos primeiros que facía cálculos con ordenador, tiña que facía cálculos de 24 en 24 horas. O cálculo terminaba e el introducía a mano os números para continuar o cálculo. Un día que teña moita prisa, en lugar de 4 cifras decimais, introduxo somente 2 e iso fixo que o cálculo para 48 horas fose completamente distinto ao que el vira o día anterior. Deuse conta que era ese efecto, esa terceira cifra decimal, ese efecto tan pequeno, o que facía que os cálculos cambiasen e, bueno, fixo unha comunicación dentro nunha reunión da Sociedade Americana de Meteoroloxía e o título era "Pode o aleteo dunha mariposa en Brasil provocar un tornado en Texas?" E desde entón pois quedou este efecto da extremada dependencia das condicións iniciais e se chama o efecto mariposa e se aplica a todos os sistemas complexos, economía, socioloxía, todos aqueles sistemas nos que as
as cousas, as escalas pequenas inflúen sobre as grandes, teñen fenómenos emerxentes, todo isto é o reino da incertidume. Así que hai que habituarse, meteoroloxía, clima, hai que tomar sempre decisións, sempre cun certo nivel de incerteza. O sea que a economía e a meteoroloxía teñen máis cousas en común do que un podría chegar a pensar un momento. Pois sí teñen, sí, porque realmente a economía, para os meus ollos de físico, é un sistema complexo tamén. Entón, hai sistemas, o que poñemos antes das mareas, dos eclipses, moita xente me pregunta agora se a Agencia Espacial Europea foi capaz de levar un satélite a orbitar en torno a un asteroide, lanzar aí unha pequena cousa con esa exactitude, e por que en clima, o cambio climático, por exemplo, pois sempre estamos con esta incerteza, con estos escenarios e tal. E é que isto é o límite que nos impón a natureza. Economía, socioloxía, historia, todo este tipo de ciencias sociais son sistemas complexos. Cada un de nós, como seres humanos, interactuamos e provocamos fenómenos emerxentes ao final. E vostede é meteorólogo? Meteorólogo, exactamente, sí. Eu, digamos que eu son un meteorólogo un pouco heterodoxo, porque realmente eu estudiei física, fixen física fundamental, despois empecé con cousas bastante teóricas, cambiei-me, a miña tese doutoral foi sobre a circulación no mar Mediterráneo, aplicábamos nos anos 90 os primeiros modelos de oceanografía, logo cambiei de fluido e pasei á atmósfera. Entón, nese sentido, podo decir que son un meteorólogo porque estudio os meteoros, pero eu son físico, e, a meteoroloxía, eu sempre digo que a ventaxa que ten é que é unha ciencia que se sinte. Todos saímos á rúa e sabemos se hai ventos, se hai frío, as nubes, de que cor, de que forma son, e a observación, como digo, moi importante, por lo tanto, digamos que todos temos unha certa alma de meteorólogos. Claro, esa a siguiente pregunta que te iba a decir é vostede é meteorólogo, pero non o medio tempo, porque o medio tempo somos todos un pouco máis de tempo, non? Aquí en Galicia, concretamente, pois todo o mundo ten... Galicia está nun área moi concreta, latitudes medias, temos o Océano Atlántico, nestas latitudes pois a circulación é dende o oeste cara ao leste, así que, mirando parte de fenómenos atmosféricos pois nos chegan dende o Atlántico, pero, tamén ás veces pois veñen influencias do continente, do norte de África, estamos nun cruce de caminos e a atmosfera cambia moi rapidamente. Eu sempre digo tamén outra das miñas frases típicas é que a atmosfera non ten memoria. Aquí cambia moi rapidamente, todos temos un pouco esa experiencia, entón estamos moi afeitos a que as cousas cambien en función de como cambian os ventos, as nubes, pois casi todo o mundo é capaz de facer unha previsión para o seu lugar para polo menos unhas horas ou 24 horas de adianto. Pero de onde saiu tanta sabiduría popular? Pois simplemente da observación. De feito, agora estáse perdendo coa urbanización, somos máis urbanitas, a xente aquí en Galicia o sector primario sempre foi moi importante, agricultura, pesca e, pois ata aí 30 ou 40 anos realmente non había pronósticos meteorolóxicos apenas, entón eran actividades que dependían moitísimo. Na pesca incluso pois xogaban a vida dos pronósticos meteorolóxicos, así que o feito de saber identificar un cambio de ventos cun posible cambio na meteoroloxía era moi importante, e observar eso un día tras outro pois fai que a xente aprenda, e a pura observación, sen máis cálculo, sí que pode dar para facer un pronóstico bastante adecuado pois para 12-24 horas, non máis tampouco. Venus é o sitio máis parecido ao inferno que temos no sistema solar. Está máis lonxe do Sol que Mercurio, pero hai máis calor. A temperatura en superficie é de 400 graus. No pasado, foi un lugar moi parecido á Terra, tamén con auga líquida, pero nalgún momento comezou a experimentar unha degradación progresiva como consecuencia da alteración do ciclo do carbono. Ao romperse, unha gran cantidade de CO2 foi depositada na atmósfera, xerando un potente efecto invernadoiro que foi retroalimentándose. Os raios solares eran incapaces de sair e desta forma foise quecendo ata alcanzar un punto de non retorno e chegar ao extremo actual. Alí non hai coches nin fábricas expulsando grandes cantidades de CO2 e, sen embargo, unha lixeira alteración dese ciclo bastou para pasar de ser un planeta idéntico ao noso a un forno. Por iso, estudar o planeta Venus é tan importante para os científicos porque ofrece pistas sobre como evolucionan os mundos cunha atmósfera con niveis notables de dióxido de carbono, que é xusto o que está a suceder na Terra. Vamos a ver un vídeo, Juan. El tiempo cambia. Las
espacio. Y muy pronto helará. ¿Por qué? Porque el tiempo ya no está en manos de Dios, sino en las mías. Entonces, ¿qué está pasando? Esas nubes, controladas por mí, están recreando el clima. A película Os Vengadores, que Vengadores. fala moi ben da verdade que dedica moito tempo a meteoroloxía, fala de controlar o tempo, controlar o clima. Claro, eso é un imposible total. Hai algunhas facetas que sí se poden traballar e de feito pois se traballan de xeito casi que rutinario, por exemplo, o sembrado de nubes en Estados Unidos, na zona das grandes chairas cerealísticas, pois aí hai empresas que se dedican a sembrar nubes. Entón, ti se tes unha nube de tipo medio que ten gotas moi pequenas que non van a chegar a caer ao suelo e necesitas precipitación, o que podes facer é introducir nesa nube ioduro de plata, que sería pois unhas moléculas a partir das cuales esas pequenas gotas se nuclean e xa teñen o tamaño suficiente para chegar a caer. Entón aí podes facer algo. Se pode facer ata certo punto, por exemplo, pois intentar desfacer unha tormenta e que non chega mellor a caer granizo, pois bombardeando esa tormenta. Pero cando un ve realmente, por exemplo, aquí en Galicia, as borrascas que nos afectan, estas grandes borrascas do inverno que chegan, teñen unha dimensión dende Azores ata Islandia, dende Terranova ata Irlanda, e chega unha fronte asociada, eso é absolutamente imposible, aí non hai nada que coa tecnoloxía actual se poida facer, así que ata certo punto se pode chegar a controlar algunhas facetas moi concretas do tempo, que chova un pouco onde ao mellor non chovería, pero pouco máis se pode facer. O plantexamento da película nese sentido, pois científicamente agora mesmo é irreal. É a famosa xeoenxeñaría, non? A xeoenxeñería é un pouco outro problema, porque isto é máis ben aplicado ao clima. A xeoenxeñería sería como un seguro, unha carta que nos guardamos en caso de que o cambio climático se poida descontrolar. E o que se basaría é pois, en imitar o que fai a natureza. Non sabemos que cando hai actividade volcánica, se os volcanes son piroclásticos, se explotan con moita intensidade, introducen aerosoles na estratosfera, na capa que está entre os 10 e os 50 km de altitude. Esta capa é moi estable, por eso se chama estratosfera, e entón esos aerosoles non caen. E o que fan é impiden que a radiación de onda curta do Sol chegue a Terra, parte e rebota. Entón eso enfría o planeta. Entón a idea da xeoenxeñería cale, pois, é dicir, se o cambio climático empeza a ter consecuencias malas, a temperatura sube moito e non o damos controlado, podemos nos mesmos inxectar esos aerosoles na estratosfera e así intentar modificar o balance de radiación para que a temperatura descenda. Entón non sería tanto modificar o tempo como modificar o clima. Hai algunhas ideas máis, pero bueno, a máis potente é inxectar aerosoles na estratosfera, que curiosamente os primeiros estudios fixéronse con motivo do inverno nuclear. Nos anos 70 pois había moita preocupación de se unha guerra nuclear controlada, digamos, en uns determinados lugares, pois, bueno, podía causar evidentemente moitísimas víctimas, pero a partir de aí pois se podería vivir ou non, e foi Carl Sagan, o famosísimo divulgador, o primeiro que dixo, cuidado, porque estas bombas nucleares que van a facer é inxectar estas partículas á estratosfera, e, bueno, aí fixéronse os primeiros cálculos un pouco máis rudimentarios do que se fai agora, e a partir de aí, pois, surdiu esa idea. Bueno, vamos a ver outro. Y en Australia acaban de sufrir el tifón más fuerte de su historia. ¿Cree que esos fenómenos están conectados? Hay que considerar esa posibilidad. La única fuerza que puede afectar al tiempo a escala mundial es el Sol. ¿Y qué opina la NASA? Lo hemos comprobado. La potencia solar es normal. ¿Y la corriente del Atlántico Norte? ¿Qué le pasa? Anoche recibí una llamada del profesor Rapson del centro Hetland. Cree que la corriente ha cambiado. Ah, vamos ya, ¿cómo es posible? La corriente depende de un delicado equilibrio entre agua dulce y salada. Ya lo sabemos. Sí, pero nadie ha tenido en cuenta cuánta agua dulce ha llegado al océano a causa de la fusión del hielo polar. Hemos alcanzado un punto de desalinización crítico. Eso explicaría qué ha provocado esta meteorología. En Hetland tenían datos muy convincentes. Me han pedido que les explique mi modelo paleoclimático para prever lo que ha de venir. Espera, ¿estás sugiriendo que estas anomalías van a continuar? No solo eso. Empeorarán.
Creo que se está preparando un drástico cambio climático. El día de mañana, unha película que retrata os efectos un pouco exagerados, pero o problema científico a verdade o que retrata a perfección. Sí que existe. Isto, bueno, é un problema un pouco paradóxico dentro do cambio climático no que vivimos. Agora mesmo o cambio climático se está dando, eso é innegable, existe, os seres humanos estamos influindo no balance de radiación da Terra. Antes decía que hai unha parte de onda curta que chega dentro do Sol, a Terra emite onda larga cara ao espacio e ten que haber un equilibrio entre esas dúas radiacións. Como estamos introducindo gases de efecto invernadoiro na atmosfera, isto fai que a radiación de onda larga da Terra pois non se escape tan facilmente ao espacio, así que as temperaturas están aumentando. Ata aí, perfecto. O problema é que o sistema é moi complexo e, bueno, hai retroalimentacións e hai sorpresas dentro dese escenario. Unha das posibles sorpresas é que co aumento de temperatura os glaciares se poidan fundir, incluso o que está en Groenlandia, eso baixa a salinidade do Atlántico Norte e iso pode facer que unha circulación que se chama circulación termoalina se pare. A circulación termoalina ten unha parte moi importante no Atlántico Norte e é que as augas se afunden nesa zona. Entón é unha cinta transportadora que se chama. Trae auga dende o sur, eso proporciona calor sobre todo a zona europea, se afunde e, bueno, logo pois por debaixo do océano hai outra corrente de retorno e no Pacífico e no Índico pois aflora. Entón hai unha continuidade. Que pasa? Que se eso depende, para que se afunda esta auga ten que estar fría, pero ten que ter salinidade tamén, máis salinidade, máis densidade. Entón, se eu introduzo auga doce, baixo a salinidade e é posible que xa esa auga non sexa máis densa que a que está debaixo, polo tanto non se hunda, se non se afunde, pois esa cinta transportadora deixa de funcionar e eso, dentro do contexto de cambio climático, de calentamento global, provocaría unha baixada de temperatura no Atlántico Norte, e esa é a hipótese da película, é algo que está bastante ben estudiado, teño publicado algunhas cousas nese sentido, con modelos simples, e, bueno, se pode dar, se pode calcular incluso a cantidade de auga doce necesaria para que isto chegue a suceder. Falando de invernos, hai unha previsión para o inverno 2014-2015 que apunta que vamos a ter un inverno especialmente frío. Sí, aquí realmente entramos nun terreo xa bastante pantanoso, digamos que hai é como unha especie de santo grial, no, que buscamos os meteorólogos. Sabemos facer pronósticos, ainda que con incerteza, para poucos días, sabemos facer pronósticos climáticos para décadas, pero non sabemos facer pronósticos estacionais, non sabemos decir como vai a ser a próxima estación. Entón aí temos que facer o que os científicos chamamos proxies, aproximacións. Hai diferentes aproximacións, aquí o tempo pode depender pois das anomalías de temperatura no océano Atlántico, da cantidade do océano Ártico, e hai agora na última década está estudiando moito a relación que ten os invernos en Europa coa cantidade de neve que cae en Siberia durante o mes de outubro. Esa cantidade de neve provoca que se chama un anticiclón térmico, o aire está moi frío, o aire frío é pesado, entón o ser pesado hai máis presión, o anticiclón, e iso modifica toda a circulación do hemisferio norte. Se hai máis neve, en principio a circulación vai a ser máis meridional e temos máis oportunidades de que cheguen masas de aire ártico a Galicia. En ese sentido, pois podemos decir que o pronóstico para a Península Ibérica en xeral é que sea un inverno, diciembre, xaneiro, febrero, marzo, máis chuvioso. Aquí en Galicia concretamente da chuvia non podemos decir moito, pero sí, en principio, nos indica que hai probabilidades de que cheguen estas masas de aire ártico e, polo tanto, bueno, pues pode haber algún episodio de neve en cotas baixas e que quede na memoria un pouco que sexa un inverno frío. Falando do Ártico, hai un tema do que non se fala moito, que é a posible próxima Guerra Fría que se vai a librar nesa zona do mundo. Bueno, isto é apasionante realmente, porque tamén é un efecto un pouco paradóxico do cambio climático. O cambio climático está provocando un quecemento máis intenso nas latitudes canto máis ao norte e, polo tanto, bueno, pues estamos vendo todos os anos que a cantidade de xeo no Ártico, sobre todo a finais de verano, pois se vai reducindo, se van abrindo novas rutas de navegación que antes non existían. E digo que é paradóxico porque o océano Ártico garda grandes cantidades de gas natural, de petróleo, ademais, bueno, de diamantes e outras minerais, pero sobre todo é paradóxico que agora, por culpa do cambio climático, por estar quemando estos combustibles fósiles, temos acceso a máis combustibles fósiles. Cal é o problema aí no Ártico? E por eso te falas de Guerra Fría. O dereito internacional do mar dalle a cada país dereito sobre 200 millas.
e o Ártico é bastante máis grande, pero se ti eres quen de demostrar que a túa plataforma continental continúa, podes chegar a reclamar ata 500 millas, e entón aí está o problema de ver, bueno, os rusos de feito, pois hai uns anos puxeron unha bandera no fondo do océano, xusto no polo norte, para reivindicar que a súa plataforma continental continúa, pero, bueno, aí están países moi potentes, Canadá, Estados Unidos, porque ten Alaska... Todos con potencial nuclear. Todos con potencial nuclear. Que ademais nuclear. outro día publicou un artículo o Ministerio de Defensa falando sobre esta problemática, que che diga iso o Ministerio de Defensa, sí, dá que pensar. Eso é así, é un movimento un pouco lento, non está todos os días nas noticias, lóxicamente, pero sí que hai movimentos continuos para tomar posicións. Moitos son os mecanismos naturais que poden incidir sobre a nosa meteoroloxía. O xeo do Ártico, a temperatura da auga do Atlántico ou o fenómeno O Neno. No Pacífico Ecuatorial, pola incidencia dos ventos alisios, o clima é frío e seco no extremo oriental, e no occidental é húmido e cálido. Cada 4 ou 5 anos, eses ventos debilítanse e as condicións invírtense, orixinando o Neno. Un fenómeno oceánico que afecta a atmósfera alterando os patróns de circulación no planeta. De feito, está considerado como o evento natural que ten máis efectos sobre o clima mundial despois das estacións. O último episodio intenso ocorreu en 1997. A comezos deste ano, había indicios de que tería lugar un neno moi potente, case histórico. Un contratempo para países como a Perú, polas grandes inundacións que xera, pero unha boa noticia para a ciencia que levaba anos agardando para estudar o fenómeno en profundidade. Finalmente, non foi así. O fenómeno cuxos efectos comezan en decembro e rematan en febreiro de 2015 aproximadamente rematou sendo débil. Os científicos terán que seguir agardando. Efectos concretos do cambio climático aquí en Galicia. Algún positivo, por exemplo? Falábamos antes da viticultura. Podría salir beneficiada ata certo punto? Sí, a viticultura podría salir beneficiada. Realmente, cada sector, pois, logo hai que ver as consecuencias do cambio dende un punto de vista físico. Os cambios que estamos observando en Galicia é que as temperaturas en promedio están subindo, sobre a chuvia pois non hai unha tendencia concreta, pero, bueno, sí parece que hai máis torrencialidade, e, bueno, está subindo tamén o nivel de mar. Entón, en el caso concreto da viticultura, realmente a viticultura en Galicia ás veces está un pouco límite, no sentido de que os primaveras e os veranos, que cando a uva crece, suelen vir acompañados ás veces de moita humidade, non hai moitas horas de sol, non hai moito calor, e, bueno, ás veces é difícil que as uvas cheguen a madurar ao seu nivel perfecto. Entón, hai uns índices bioclimáticos, índice de Winkler, de Branas, hai unha serie de índices que xuntan, pois, temperatura con precipitación, e podemos calcular como isto vai a evolucionar cara ao futuro, e agora mesmo, por lo menos nas vindeiras décadas, pois sí pode ser un sector gañador, porque a idea é que en Galicia os veranos van a ser máis secos e máis calurosos, pero vai a seguir habendo a precipitación necesaria, sobre todo en primavera, para que as uvas poidan, pois, madurar ben. A outra cara é a sardiña. Sí, por exemplo, a sardiña, hai moita preocupación no sector pesquero en xeral, hai moita preocupación co cambio climático. Aquí a sardiña, bueno, parte da productividade, vamos a decir, primaria de Galicia, depende moito dun sistema que se chama afloramento, e iso depende moito do réxime de ventos. Necesitamos que haxa ventos de componente norte en primavera e no verán, para que as augas superficiais se vayan cara a plataforma, afloren augas que están por debaixo, son augas moi frías, e todos temos a experiencia de ir aos días de sol e de calor á praia, que a auga este frísima, pero é auga que trae nutrientes. Si cambian estos patrones de vento, pois esos nutrientes deixarán de achegarse a rías galegas, co cual a productividade pois vai a diminuir. E este sí que é un sector que agora mesmo pois está bastante preocupado. Estamos rematando. Como é o día a día en Meteo Galicia? Bueno, pois Meteo Galicia naceu xa como un servicio meteorolóxico moi aberto á sociedade, así que o noso día a día, lóxicamente, pois é intentar facer ben os pronósticos meteorolóxicos, recoller ben todos os datos, tratar sempre de mellorar día a día, pero logo ter sempre moita atención, tanto os medios de comunicación, que cada mañá e cada tarde pois nos están chamando, como incluso a particulares, e recibimos grupos, visitas de nenos. E, bueno, pois se trata eso de facer os pronósticos e logo divulgalos, e non somente os pronósticos, sino pois todo o que ronda, digamos, a meteoroloxía, climatoloxía, cambio climático, etc.
Chama todo o mundo ali, non? Sí, temos moitísimas chamadas, medios de comunicación pois hai como 40 ou 50 que son xa fijos, digamos, que todos os días sabemos que van a chamar, pero despois calquera actividade, aquí en Galicia hai moitísimas, xa digo, de sector primario, de pesca, de agricultura moitísimo, pois para facer diferentes traballos, labouras que poden levar 3 ou 4 días, e aí, o que falábamos antes, esa observación do ceo non lles chega. Ás veces temos que facer un pouco de psicólogos tamén, porque, bueno, hai xente que chama pois porque ten medo das tormentas, dos rayos, xente que quere que lle cambiemos o tempo, que falábamos antes que non se pode facer, pois algunha chamada tivemos de que incluso xente que algunha noiva que se vai casar o día seguinte. Pois algunha boda, sí, concretamente, que se ofrecían a pagar diñeiro para que non chovese, nos decíamos que eso non podía ser, que non podíamos aceptarlo de ningún xeito porque non había nada que pudésemos facer. Última pregunta. Este é un programa que intenta despertar vocacións científicas entre os máis cativos. Se algún dos nosos espectadores, dos máis pequenos, quisese ser meteorólogo, quisera ser meteorólogo, que ten que facer? Bueno, en principio ten que estudiar moito e se ten que prepararse, porque como dixen antes, isto non é un arte, é algo que temos que saber calcular, así que os máis cativos o que teñen que facer agora é estudiar. Cando vayan a estudiar na universidade, realmente hai varias liñas. Eu, como dixen, son físico, eu creo que, bueno, ser físico é unha boa idea porque te vai a permitir ter moitos coñecementos de cálculo, pero un pode ser geógrafo, se pode ser biólogo, matemático, hai moitas, digamos, dentro da meteoroloxía e a climatoloxía hai un abano bastante amplio de coñecementos que te poden levar despois a traballar na meteoroloxía. Así que, sobre todo, estudiar, ter vocación científica, ter unha mirada escéptica e a partir de aí, pois, se quere elixir a meteoroloxía, xa especializarse. Juan Taboada, moitísimas gracias. A vos. O noso planeta está experimentando cambios moi importantes, un deles como a consecuencia do quecemento global. Por iso necesitamos a científicos galegos como Juan Taboada para entender os efectos deses cambios. Rematamos cunha cita de Aristóteles, que foi quen creou o concepto de meteoroloxía. El dixo que somos o que facemos todos os días, por iso a excelencia non debe ser un acto, senón un hábito.